A conselleira do Mar Rosa Quintana compareceu hoxe no Parlamento para dar conta das conclusións das ornadas o sector pesqueiro galego, trazando rumbos de futuro celebradas en Teo o 3 e 4 de maio, e que contaron coa participación de expertos e profesionais do mundo da pesca. Ali destacou que neste foro o sector determinou que a unidade, os argumentos, a estrategia e a concienciación pública son o eixo central do seu futuro. Neste sentido, explicou que neste foro se determinou a necesidade dunha actuación a prol da actividade pesqueira galega, que permita dotar de futuro en termos de viabilidade e sustentabilidade. Estes principios quedan refletidos nas catro sesións que conformaron as ornadas. Na primeira delas, denominada estabilidade relativa elemento principal da ordenación pesqueira, pousose de manifesto que este principio é o punto de partida de contradicións. Segundo subliñou Rosa Quintana, nesta sesión os expertos tamén concluíron que a estabilidade relativa resulta de difícil eliminación e que é máis factible a súa modificación e aceitamento aos nosos intereses, explicou. Neste sentido, sinalouse a importancia de aproveitar medidas como as cotas transferibles e o seu intercambio e de traballar en paralelo para darlle solución á subutilización de cotas asignadas aos Estados-membros, xa que é unha fonte de alimentos que non se aproveitan, advertiu. Así no eido xurídico e normativo contra este principio, a conselleira explicou que nesta xornada se postulou a necesidade de contar cunha estrategia firme e clara. Deste xeito apuntouse a maior viabilidade de afrontar este proceso pola vía do recurso do reparto de cotas en zonas onde contan con pouca porcentase. En relación á segunda sesión destas ornadas que versou sobre a integración da tripla hélice entre científicos pescadores e administración, Rosa Quintana explicou que nela se abordou a necesaria colaboración entre os científicos e o sector, poñendo de relevo a importancia de achegarse información mutuamente para dispor dos mellores datos e das mellores decisións. As sesións terceira e a cuarta das jornadas desenvolveronse de xeito paralelo e tiveron como protagonistas únicos os propios representantes do sector. A terceira foi sobre o caladoiro Cantábrico Noroeste en nela cada relator describiu a súa visión da situación e propuso posibles solucións de futuro. Segundo trasladou Rosa Quintana nesta sesión, fixeron fincapé en diferentes aspectos que radican na necesidade de abrir un proceso de diálogo que permita acadar un mellor aproveitamento das cotas de pesca disponibles para as frotas españolas. Tamén na importancia de xerar un reparto que afonde nas circunstancias operativas e sociais de cada arte e corriente unha mellor xestión das posibilidades de pesca das que dispón cada frota. A cuarta sesión foi sobre a pesca de altura e de gran altura. Segundo trasladou a Conselleira do Mar, nela destacou a importancia social e económica destas frotas e a súa implicación na limitación da pesca ilegal, non regulamentada e non documentada por parte de outras frotas. A conselleira informou que, para empezar a dar forma ás propostas das ornadas, próximamente se reunirá o Pleno do Consello Galego de Pesca. Nel abordarase a demanda da revisión da ordenación pesqueira, mediante análise científico-técnica da viabilidade de unificación de unidades funcionais e zonas de captura, e da diferenciación de stocks de interés pesqueiro para a nosa frota. O objetivo diso é dispor de mellores cotas e dunha maior eficiencia no seu uso. Para iso engadiu a conselleira estudarase a posta en marcha dunha entidade rexional liderada por España, coa participación de Portugal e Francia, que se saquen de traballar sobre a proposta de plans plurianuais para o Surelo e a Sarda da zona do Cantábrico, a 8C, e da que vai de Fisterra cara ao sur, a zona 9A, a, e tamén sobre as especies de mersais destas zonas.